Galiza precisa un concerto económico. De que vai isto? Explicámoscho. Os impostos que pagamos os galegos e galegas non se xestionan aquí. Van directamente para Madrid. E é o Estado quen distribúe despois, cos seus criterios, o diñeiro entre as diferentes comunidades. Como nos vai con este modelo? Mal. O Consello de Contas calcula que entre 2009 e 2021 Galiza recibiu 20.000 millóns de euros menos dos que precisaba para atender a sanidade, o ensino ou os servizos sociais. Todos os anos mandamos para Madrid máis cartos dos que recibimos. E isto por qué? Porque Galiza ten características propias e diferentes que o Estado nunca tivo en conta. Dous exemplos. A dispersión xeográfica da nosa poboación, que encarece servizos como o alumeado público, o saneamento ou o transporte. O envellecemento da poboación, cunha das taxas máis altas de persoas con máis de 65 anos do Estado, que concentra máis gasto social e sanitario. Se o actual sistema non nos vale, cal sería positivo para nós? O chamado concerto económico. Como funcionaría? De xeito similar ao que xa teñen Euskadi ou Navarra. Galiza sería quen recadase todos os impostos, definise as súas prioridades e necesidades e abonase despois, a través dun cupo acordado co Estado, o custo dos servizos que este presta en Galiza. Un concerto económico garantiría o financiamento dos servizos públicos galegos, melloraría o financiamento dos nosos concellos e faría que as empresas con actividade en Galiza cotizasen aquí e non en Madrid. Por iso o propoñemos desde o BNG, porque para avanzar temos que ter os galegos e as galegas a chave dos nosos cartos.